Hola amigos, hoxe vamos a quedar na casiña e vamos a intentar facer un xogo, a ver se vos apetece. Que che parece, Inés? Moi ben. Vale, ele sempre di moi ben. Vamos a intentar facer algún ritmo, como facían nas tabernas antes, que utilizaban a taberna para pedir viño e para cantalo. Con un vaso de plástico, nós neste caso, vamos a intentar facer ritmos. Entonces, vamos a empezar con algo moi faciliño, que sería... Vale? Sería... 1, 2, 1, 2, 3, 1. Outra vez. Outra vez. 1, 2, 1, 2, 3, 1. Outra vez. Outra Vamos vez. alá. 1, 2, 1, 2, 3, 1. Témolo. Témolo. Veña, unha última vez. Vai. Vai. 1, 2, 1, 2, 3, 1. Vai. Ben. Ahora diredes, para que teñen estes aí o vaso? Pois agora entra o vaso aquí en circulación. Entón vamos facer o vaso Na nosa dereita, esquerda, aí nas pantallas. Venga, vos a aí nas pantalla pantallas. izquierda. Ten de lo que cambiar de man. Moi sincero, verdad? Vale. Temos o vaso na dereita e cambiámoslo de man. Moi sincero. Vale, agora vamos xuntar as palmas de antes con enganchar o vaso E e cambiar. cambiarlo de man. Vamos alá. Vamos? 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 1. Vamos outra vez. Vamos. Alá. Vaso dereita. 1, 2, 3. Non se vos podes cantar a man. Ai, non sabemos onde vamos a dereita. Vamos. Vamos alá. Vai. 1, 2, 3. Vamos un poquinho máis rápido. Vai. Veña, vamos alá. A ver. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 1, 1. Outra vez. Outra vez. 1, 2, 3. Témolo. Témolo. Xa estamos casi a punto de que a taberneira nos poña o viño. Taberneira, tes o viño, non? Botariño taberneira, ven. Vai, última vez, veña. Un poquinho máis rápido, vale? 1, 2, 3. Está? Vamos alá. Agora temos o vaso na man No lado esquerdo, no lado esquerdo. Vale. Agora ven o complicado, que vos vai explicar Felipe. Ah, bueno, lo explico eu. Sí. Bueno, pois, despois, ao chegar aquí, co vaso, facemos palmada, xiramos a man esquerda e collemos o vaso de lado. Como facemos? Palmada, xiramos a man esquerda e collemos o vaso. Unha vez máis. Unha vez máis, palmada, xiramos a man esquerda, collemos o vaso. De acordo? Bien. Entón, facemos palmada, collemos o vaso, golpeamos, golpeamos, cambiamos de man, golpeamos e vamos para baixo. Como se complica isto? Isto se complica moito. Este viño valerá a pena. Vamos outra vez. Vaso á esquerda, palmada, collemos coa esquerda, golpeamos na dereita, de canto, golpeamos, cambiamos de man, man abaixo, e o vaso. Outra vez. Outra vez, vaso á esquerda, palmada, agarramos o vaso, golpeamos coa esquina, cambiamos, golpeamos e abaixo. Vamos outra vez. Vamos outra vez, veña. Despacio. Palmada, agarramos, golpeamos. Unha Ten que máis. facer sonido para que a taberneira este atenta
estamos a pedir viño. Outra máis, veña, despacio. Vamos, 1, 2, 3. Outra vez. Vamos a ir apurando o ritmo, veña. 1, 2, 3. Moi ben, Felipe. Muy bien, ¿verdad? Vamos, vai. 1, 2, 3. Outra. Vale, non sei se vos des conta que ahora temos o vaso no lado dereito. E foi como empezamos ao principio de todo. Entón vamos facer. Acordadesvos. 1, 2, 1, 2, 3. Pam, pam, pam. E seguimos. E volvemos a empezar. Que vos parece? Vámonos a facer despacio, ¿vale? Vamos todo xunto? Vamos, veña. Empezamos co vaso no lado dereito, noso dereito, esquerda da imaxe, noso dereito. Entón, vale? 1, 2, 3, pam, pam, 1, 2, 3, pam, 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 pam. Vale, pois agora vamos a intentar facelo un peliño máis rápido para acabar e así que nos podan servir un viño. Vamos alá? Venga. Venga, un poquinho máis rápido, va? 1, 2, 3. Vamos alá. Veña, que ten que salir. 1, 2, 3. Hasta aí chegamos. Veña, que pasedes un bo rato e lembrade. Nos quedamos na casa.